O plan de obras para a reforma das piscinas de Campolongo dá un paso máis esta semana ca reunión de traballo entre o Concello de Pontevedra e a adxudicataria do proxecto, Serviocio Biguán. É necesario planificar con suficiente antelación pois como van a cometer esos traballos, porque despois hai toda unha serie de persoas afectadas, como son os traballadores, que son 42 traballadores que efectivamente pois vanse ver afectados durante o período de realización das obras, e, por outro lado, tamén os usuarios que fan uso da piscina. Na xuntanza convocada para o venres establecerase a planificación e calendario dos traballos. A intención é realizar o groso da intervención no verán, polo que deberían comezar as obras en abril. A idea que seguimos barallando e que sairá nesa reunión do venres é que se agoten, é dicir, que os traballos se encadren sempre collendo os meses de verán. E despois os meses que necesiten acabalo entre abril e setembro. Mais ou menos esa vai a ser as datas que vamos a barallar. De maneira simultánea, os técnicos municipais están a revisar o proxecto presentado pola adxudicataria. Proxecto definitivo que xa foi entregado ao Concello, que están os servicios técnicos do Concello analizando e que en breve pois lle comunicaremos se ten que correxir cousas, se cumple todos digamos as obrigas que ten que asumir nese proxecto a adxudicataria, etc. O contrato para a reforma foi asinado o pasado mes de setembro. Contempla a ampliación do espazo deportivo que pasará de 3.800 a 5.700 metros cadrados e o aumento de salas de actividades, que pasarán de 4 a 9. O proxecto presenta unha reforma total das instalacións, conservando únicamente o espazo do vaso. Abrirase a planta baixa e a zona de recepción do edificio cara ao paseo que está ao lado da igrexa de San Xosé e incorporará un segundo andar con pistas polideportivas. A empresa ofrecerá un maior número de actividades deportivas e incorporará novos servizos de ludoteca e expertos en nutrición na área de fisioterapia, co obxectivo de incrementar o número de usuarios. As tarifas reduciránse un 2,5% e ampliaránse os horarios de apertura. As obras teñen un prazo de execución de 6 meses e un orzamento de algo máis de 5 millóns de euros.